Esta noite oscura e arrepiante estamos aquí, Brais e mais eu, Pablo, preparados para descubrir os secretos da ciencia. Que medo me dá isto de facer programas en Halloween. Pero Brais, relaxa, que é un laboratorio. Podo facer rehistoria? Veña, vai, conta. Vaya por Deus, xa empezamos que as historias raras. Nun bello hotel esquecido hai unha habitación maldita, al 313. Aínda que está oficialmente pechada, ás veces aparece misteriosamente aberta ao final do corredor. Nos anos 60, alí morre unha muller chamada Elena Vilar en circunstancias aterradoras, cos ollos arrancados e unha frase escrita en cinta na parede: Vina, e agora venme a mí. Desde entón os que entran na sala desaparecen ou tolean. Din que dentro hai un espello cuberto cunha sábana branca e se o levantas verás a Elena e se te ve non poderás escapar. Deixa xa a historia, Marta, que hoxe temos un invitado moi especial. O noso novo científico residente, o mestre das probeitas, o rei da reacción química, Hugo! Vale, pois voume. Boas noites, aprendices de bruxos. Eu son Hugo e hoxe no meu laboratorio secreto imos facer un experimento que todos os esqueletos bailarán. Ui! Xa me está dando medo e emoción a vez. E hoxe vou falar sobre curiosidades das arañas. Sabides que as arañas teñen entre 6 e 8 ollos e teñen mellor visión cos humanos. Así que se estades desconcentrados, vai aproveitar para chuparvos o sangue! E a que non sabides que as arañas teñen o sangue azul? Non. Non tiñamos nin idea. É que a araña é o animal que máis medo lle teñen as persoas. Así que, Brais, imos facer unha travesura. Por que non metemos unha araña a Paula na mochila por chegar tarde? Oh, sí, corre, colleda e mentira. Vale, imos, pero esta araña parece moi real. Ah, é de verdade! Corre, colleda o coitelo! Pero onde se foron estos descerebrados? Paula, ven que teño que contarche unha cousa. Intentarte gastarche unha broma, pero saíllos mal. Mira, teño un vídeo. Ja, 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 que tontainas! Que tal se ya devolvemos? Oh, sí, ahora somos Teen Girls! Nuestra esquina, aquí mandan las divinas, porque somos gasolina, gasolina de verdad. Pero a ver, Paula, que no, a ver, mira, no, y mira que no, Brais! ¿Dónde está Brais? ¡Brais! Estou aquí. Pero que che pasou? Nada, podedes traerme un vasiño de auga? Sí, xa vou eu. E agora, con todos Esperade, ustedes... teño un reto para vos. Teño aquí 4 caramelos e antes de que veñas Iago, vamos a probalos. Toma, para ti e para ti. Gracias. A ver. A de 3 o tomamos. 3, 2, 1... E agora, con todos vostedes, Iago de sexto de primaria e a súa actuación espeluznante. Hola, en esta ocasión faremos o experimento do fantasma voado. Para este experimento necesitaremos unha bolsa de té, un prato, un acendor, un bol, unhas tesoiras e un rotuador. Primeiro, collemos a bolsa e a cortamos así. Despois a baileiramos no bol.
que non quede nada. Agora temos que dibuixarlle unha cariña. Despois, a poñemos así, desta maneira. E por último, só temos que acendela. O fantasma voa porque, cando arde a bolsa de té, faise menos denso que o aire que a rodea. Adeus e... ¡Feliz Halloween! Que vos pareceu o experimento de Villago? Impresionante! Agora Rubén co seu experimento. Que comece xa! Ola, son Rubén de novo e vou presentar o experimento da man zombie. Para este experimento imos precisar un vaso de plástico, vinagre, tesoiras, bicarbonato, un testo, terra e unha luva. Primeiro, fai uns buracos no vaso de plástico. Segundo, engade bicarbonato. Terceiro, coloca unha luva na parte superior do vaso. O vaso os seus comprimentos nun testo. Quinto, entérralo. Regao con vinagre. Que tal, chicas? Perdádenos por non esperar. Non pasa nada, tranquilos. Grazas por preguntar se estou ben, De nada, Brais, de nada. Bueno, Marta e eu ímonos dar unha volta. Terminadevos o programa. Eu tamén vou. Acompáñote. Pero isto non estaba no guión. Bueno, ata aquí o especial de Halloween. Estás mal na cabeza, casi me dá un infarto. ¡Feliz Halloween! Grazas. Bueno, e con esta bromiña rematamos este especial do